O Concello de Boborás inaugura as súas piscinas municipais, abertas dende hoxe e gratis durante este mes. O Festival Espírito Ribeiro deu impulso aos viños e gastronomía de Arnoia, Castrelo e Cenlle, acompañados de artesanía. A 8ª edición da Andaina do Pan de Cea reuniu a 270 persoas coa causa solidaria da Asociación de Celíacos de Galicia. A 9ª edición da concentración de clásicos do Ribeiro percorreu a comarca con máis de 70 participantes. Ola a todos, moi boa noite, como están? Hoxe estreamos xa este mes de xullo e por completo o verán con xa altas temperaturas despois da inestabilidade e tamén inaugurando piscinas. Neste caso, fixo o Concello de Boborás, que ata este ano non puido disfrutar deste servizo. Así, os seus veciños xa teñen esa demanda tan solicitada. Unha piscina con vestiarios, cafetería e ademais 2 vasos para nenos e adultos. O Concello de Boborás abriu hoxe 1 de xullo as portas da súa piscina municipal. Un novo servizo para a cidadanía do que poderán desfrutar este primeiro mes de xeito gratuito, ata completar o aforo, con reservas a través da páxina web. O arquitecto deste proxecto explicou a distribución destas instalacións que conta cunha zona ampla de aproveitamento para todo o espazo. A Xunta de Galicia, representada polo delegado territorial, asistiu hoxe para comprobar o resultado destas obras, ao igual que a Deputación, 2 das administracións que fixeron posible este proxecto. Para nós isto hoxe é a inauguración dun soño dos veciños de Boborás. Cando eu nacín no estranxeiro, como moitísima xente do noso concello, somos fillos da emigración, e cando viñen con 7 anos a Boborás, que empecé no cole, que está ali, no colexio de Nosa Señora de Xuvencos, con 7, 8 anos, e cos meus compañeiros, cada vez que había movimentos nesta parcela, nós éramos uns ilusos, pensamos que era a piscina, eran máquinas desbrozadoras, e nós cada vez que íbamos ao pabillón, pois pensamos que estaban empezando as obras da piscina, é dicir, eu teño casi 40 anos, entón, hoxe, pois, por fin, as máquinas non eran as desbrozadoras, eran as máquinas excavadoras da empresa constructora e por fin se levou a cabo pois esta obra tan demandada por xeracións e xeracións de boborenses que, bueno, máis maiores, pero seguiremos disfrutando deles, pero dende logo as novas xeracións pois son as que van a poder disfrutar destas instalacións. Non deixamos de ser o terceiro concello con máis población da comarca e dentro da provincia de Ourense o 13, por tanto, non somos tampouco dos pequenos, ainda que teñamos pouca poboación. A verdade é que isto é un regalo para a veciñanza de Boborás, non só isto, senón todas as instalacións que se fixeron ata agora. Un programa moi lineal, que vai de este a oeste da parcela, aproveitando ao máximo o aproveitamento soar, non? Hacia o sur. Despois temos está dividido en 3 módulos. Un primer módulo que é o que empeza por alá, que é a cafetería, que dá a benvida aos que veñen á piscina. Despois está este segundo módulo que forman os vestiarios. Hai un posto de control, que é o primeiro. Despois está o vestiario masculino, femenino, unha pequena zona de enfermería ou de atención de primeiros auxilios moi básicos, non? E un último módulo que é o que leva o tema do almacenamento e das instalacións da piscina, non? Son 2 vasos, 220 metros cuadrados de auga no vaso grande, e o pequeno non chega a 40, de chapoteo, e un pequeno xogo infantil ali ao fondo, non? Nada, moi sinxelo todo, moi práctico, moi funcional, con un doble itinerario de entrada por alá, por a parte de alá, entras aos vestiarios, accedes ás instalacións e para volver a salir, o lóxico é volver a salir para os vestiarios, ou seja, ducharse ou cambiarse e xa coller o coche e marchar, non? A nosa aposta polo rural para fixación do territorio, para dinamizalo, vexo que é unha instalación maravillosa que vai ser moi aproveitada por veciños e veciñas de Boborás e os arredores, e así ve con todo este entorno para dinamizar, para que a xente se quede, para que disfrute. E, bueno, temos tamén esos rapaces que me están dicindo a ver se acaban pronto para meternos na piscina. Hasta nos tenta para dar uns largos.
que é un orgullo, é dunha das alcaldesas de referencia da nosa provincia e, polo tanto, darvos tamén a enhoraboa a todos por estas novas instalacións que inauguramos hoxe, que van a ser un punto de inflexión seguramente, porque vades a disfrutar todos delas, os nenos xa os vemos todos aí con moito interés seguramente por estrenalas, e que, como vexo en todo o entorno, un entorno precioso que se está facendo aquí ao lado do colexio, vades a ter o centro de saúde aquí tamén, polo tanto, como vedes, pois é unha firme aposta da vosa alcaldesa e do seu grupo de goberno, así que darlle a enhoraboa a vos e a ela, que disfrutedes moito deste verán destas instalacións, e moitas gracias por invitaros á Deputación, que seguirá estando ao voso carón. Esta piscina conta con 2 vasos, un para adultos e outro para nenos, con amplo terreo de descanso, vestiarios e unha cafetería, que ademais abrirá todo o ano. Para o Concello, hoxe é un día de festa ao poder ofrecer un servizo tan demandado pola veciñanza nos últimos anos, grazas á colaboración entre administracións. Pois moi ben, porque xa facía falta, porque hai moitos nenos en Boborás necesitan algo para divertirse, entonces pois está ben para que se divertan os nenos. Vades vir moitas tardes por aquí? Sí, a ver, hai que disfrutalas, porque xa que están... Eso é, así me gusta. Ano pasado facía moito calor e non había piscina. Este ano podemos ir á piscina, disfrutala e hai que aproveitar. Claro, el mes gratis. El mes gratis hai que aprovecharlo a fondo. Hombre, claro. Aprovechando que las tenemos aquí, hai que darle caña, Algo moi divertido para os nenos, porque se non teníamos que ir hasta Carballiño, moi leixos para ir ás piscinas, e agora ya tenemos aquí al lado. Moi cerquiña, verdad? Eu son daqui dun pueblo de aquí ao lado, e a verdade é que estamos encantados co que está facendo aquí a nosa alcaldesa, é unha obra maravillosa, e bueno, vamos a disfrutar entre todos. A mí parece maravilloso o que se está facendo aquí. Bueno, penso que hoxe é un día histórico, é un día importante para Boborás e que, bueno, pois que a veciñanza, pois todos podamos disfrutar das novas piscinas, das novas instalacións e que entre todos debemos cuidalas e respetalas o máximo posible, que sea un espacio de convivencia e de esparcimento e de disfrute por veciños. E facemos agora un repaso polas actividades desta pasada fin de semana. Comezamos falando da cuarta edición do Festival Espírito Ribeiro, que tivo lugar este pasado venres, sábado e domingo en Arnoia, Castrelo de Miño e Celle, respectivamente. Así, música, gastronomía e viño deronse cita acompañados por artesanía de Galicia. E nos estivemos con eles desfrutando deste festival. Arnoia, Celle e Castrelo de Miño acolleron esta fin de semana a cuarta edición do Festival Espírito Ribeiro, unha marca vivencial que se estruturou en 3 días de actividades con música, gastronomía, viños e unha selección de expositores de artesanía de Galicia. O evento inaugurouse o venres en Arnoia, no campo da Queixeira. Comezaron cun obradoiro de Yotaku aplicado ás saquetas de tea e contaron coa animación musical de Picnic DJ, Micalips e Elton Son, a mellor banda tributo de Elton John. Vale, a ver, Espírito Ribeiro creouse nun principio como unha marca para promocionar, por suposto, o Ribeiro en sí e os nosos viños. Ao mesmo tempo tamén darlle un pouco de visibilidade aos produtos de proximidade que temos na comarca, como poden ser os propios pimentos de Arnoia ou outro tipo mel ou aceite que últimamente se está producindo aquí no propio Ribeiro. En principio a idea era facer un evento potente que se dira a conocer os nosos viños e os nosos produtos non só en Galicia, senón fora de Galicia tamén, pero bueno, tuvemos que adaptarnos un pouco ás circunstancias, tanto económicas como incluso de desenrolo do propio evento, e ao final arrancamos 3 concellos con esta idea. Realmente o Espírito do Ribeiro, aunque moitos pensen que pode referirse a unha unión entre concellos en concreto, o Espírito do Ribeiro é realmente o viño, e en eso é o que se trata de resaltar en esta cuarta edición, igual que nas outras anteriores. Realmente estamos contentos de como está funcionando. Tuvemos un ano un pouco crítico o ano pasado por culpa do tempo, este ano pois estamos rezando para que non nos choiva tamén, porque está un pouco complicado, pero bueno, o feito de facelo nos nosos lugares de orixen, como son Arnoia, Castrelo e Celle, penso que lle dá un valor engadido aunque nos veña a choiva.
O sábado foi a quenda de Castrelo de Miño, co seu embalse de fondo, ofrecendo unha paraxe inigualable para este evento. A Artesanía de Galicia ofreceu un obradoiro de cianotipias e para a música Uxía Lambona e a Banda Molona, de Biguis e Pancho Varona. Pois hoxe estamos en Castrelo de Miño, é a segunda data despois de onte da inauguración que tivemos en Arnoia, e vimos a disfrutar a promocionar os viños da denominación de Orixe Ribeiro, que é o motor económico da nosa comarca. 3 concellos irmáns que nos xuntamos aquí, Artesanía de Galicia, produtos de proximidade, música e aderezado todo con 10 adegas de Castrelo de Miño, adegueiros e colleiteiros, que o fin principal é promocionar os seus viños e dalos a coñecer e que a xente disfrute nun entorno fermosísimo, como podedes ver, dos nosos viños e da nosa alegría desta xente que está aquí hoxe feliz. Mira, temos un obradoiro desde as 7 ás 9 da noite, que están aquí con cianotipias, temos os stands de Artesanía de Galicia, temos os stands de produtos alimenticios tamén de produtos de proximidade, temos as 10 adegas que nos atopamos por aquí de colleiteiro e adegueiros do Ribeiro, temos 2 food trucks, non sei se me escapa, bueno, tamén temos aí pos nenos para que poidan facer as chucherías deles. Para poñer punto e final a esta gran fin de semana foi a quenda de Cenlle. Neste caso, puidemos desfrutar o domingo dun obradoiro de serigrafía en saquetas de tea e moita máis música con Isius repetindo Pancho Varona e Dr. Slump. Hola, boas tardes, os encontrámonos aquí no Campo do Cabalo, concretamente en Lallas, no concello de Cenlle, pois co terceiro día de Espírito Ribeiro. Con este evento o que queremos facer é dar a coñecer os viños de cada concello e tamén a artesanía e os produtos de proximidade que temos, que todos son moi bons. O Ribeiro cada día mellora máis, é un viño moi reconocido que queremos que siga sendo así, por iso facemos este tipo de evento. Tanto adegas como expositores de artesanía e gastronomía consideran todo un éxito este evento e aseguran que debería haber máis iniciativas enfocadas a enxalzar os seus produtos como esta. Que a miña adega está situada en Leiro, eu nacín aquí na Arnoia e, bueno, e todos os anos me invitan, estou encantada que me inviten aquí a miña terra, non? A un paraxe tan chulo como este campo e onde xa tiven o honor de estar máis anos e a verdade que é un éxito, ou foi a anterior vez que viñen, e espero que hoxe sea o mesmo, non? Creo que este tipo de actividades deberían de facerse moito máis a miúdo en moitos máis concellos e para realzar un pouco os nosos produtos, que son moi bons e penso que merece a pena sacalos á rúa para que a xente os coñeza. Es una iniciativa muy buena, nos hace pie a poder exponer nuestro producto, darnos a conocer, que el cliente del tú a tú y él nos vea la cara, poderle explicar nuestro producto, explicarle cómo trabajamos, cómo cosechamos, para que él tenga el valor a la hora de consumir nuestro producto, pueda darle un valor que no se lo daría si lo encontrase en un supermercado, cualquier otro tipo de producto. Normalmente yo los clientes que me tengo encontrado aquí, a la hora de hablar con ellos, explicarles y tal, escuchan, preguntan, van satisfechos, llevan otra valoración, que es lo que te digo, que no encontrarían si compran el producto en donde no pueden hablar con el productor directo. Divulgar, a divulgación e espallación de o que son actividades artesanais que levamos por toda Galicia, en moitos casos como este por mediación da Fundación de Artesanía, agradecerlles a eles que os subvencionen, e facemos hoxe mesmo, estamos facendo serigrafía, onde fixemos cianotipias, antonte estivemos facendo yutaku, pero bueno, temos outros tipos de artesanía como o que os talleres de textil, ou facemos tamén reproduccións de zocos con materiais de refugallo, o sea, moitísimos obradoiros diferentes. E, bueno, estar en estos espazos maravillosísimos, o aire libre, con todo este montón de xente que está vindo e que se está animando, pois é maravilloso.
E tamén nos achegamos a San Cristóbal de Cea. Este pasado domingo tiña lugar a súa andaina solidaria. 270 persoas, nada máis e nada menos, reuníronse por unha causa solidaria, en favor, neste caso, da Asociación de Celíacos de Galicia. Esta foi a primeira actividade de moitas antesala da Festa do Pan, que terá lugar esta vindeira fin de semana. Este pasado domingo celebrouse a 8ª edición da Andaina do Pan de Cea, un evento xa consolidado e que conta cun gran número de adeptos. Como sempre, o evento para aquecer motores de cara a esta vindeira fin de semana de festa, adicada ao seu produto típico. Este ano, unha parte da inscripción desta andaina foi destinada á ACEGA, Asociación de Celíacos de Galicia. Este ano contaron cun gran número de participantes, 270, que se animaron a desfrutar dunha ruta polas mellores paraxes deste concello. Houbo 2 percorridos, un de 10 km e outro de 20, habituallamentos e agasallos. Bueno, estamos outra vez un ano máis aquí na Praza Maior de Cea. Imos celebrar en breves minutos, vai sair o primeiro percorrido da 8ª edición da Andaina Solidaria Festa do Pan de Cea. Contamos cunha elevada participación un ano máis, chegamos aos 270 participantes que percorrerán 2 recorridos, un de 10 km aproximadamente, outro de 20 km. Van percorrer o percorrido longo pois 6 parroquias do noso concello, van pasar por 6 parroquias do noso concello, e o percorrido curto pois van pasar por 4. Entonces, bueno, como che decía, a participación é alta. A mañá parece que se presta para camiñar, que non temos demasiado calor, non fai frío, e, bueno, pensamos que xa de por sí xa vai ser un éxito, xa que o número de participantes é elevado. Unha vez que comecen os recorridos, pois van a dispoñer de 2 puntos de habituallamiento nos mesmos para poder, bueno, tomar algo e recuperar forzas, e a chegada aquí á Praza Maior, pois terán un pincho para todos eles, donde como non pode ser de outro xeito, o produto principal vai ser o pan de Cea. Este ano a organización beneficiaria da andaina pois é a CEGA, que é a Asociación Galega de Celíacos, que é unha asociación que viña colaborando con nós desde fai anos na Ruta dos Fornos. Entonces este ano decidimos que fora a favor deles unha parte importante de recaudación da mesma andaina. Deste gran número de participantes son moitos os que repiten, algúns motivados polas fermosas paisaxes e outros movidos pola causa solidaria. Destacaron, ademais, a boa organización ano tras ano detrás desta proba, na que tamén se fan moitas amizades que comparten o gusto polas andainas. Xa viñemos algunha vez máis. Por certo, a primeira vez que viñemos, tocarannos unhas botellas de viño que sorteaban, e algunha cousiña máis. Estuvo moi ben, encantounos, por iso repetimos. Eu, por exemplo, este ano anotei má de 10 porque non puden facer moitas, entonces prefiero facer a cortiña, pero a miña parella vai facer a larga. Sempre que son solidarias, procuramos ir a todas. Encántanos, suelen estar moi ben organizadas. Este ano aquí xa nos diron un regaliño, que é unha bolsiña para levar cousas. Suelen estar moi ben organizadas, apuntámonos a todas as que podemos, sean solidarias ou non, pero bueno, se son solidarias, con maior motivo. Xa fai moitos anos que facemos andainas deste tipo, incluso despois animámonos tanto que xa as facemos pola nosa conta. Buscamos andainas así pola zona. Eu en concreto son do Carballiño, conozco a zona e gústame moito. Vivo en Ourense, pero bueno, facemos todo por aquí, por Galicia, todas as que podemos. Como somos xente sana, de costumbres sanas, menos o fin de semana que nos atiborramos, pois temos que facer andainas para ver naturaleza queimar o que queimamos. E se encima son solidarios como esta, e da Festa do Pan de Cea, sempre vimos. Entonces, gústanos, ten un recorrido moi bonito, e ao ser solidaria, sempre vamos máis a solidarias, por sempre pon a labor social. E nada, eu vou a de 20 km, a ver se aguanto, senón que me recollou o coche escoba, e nada, un ano máis, e nada máis.
E tamén nos desplazamos ata o Ribeiro. Neste caso, dende Ribadavia partía a 9ª edición da concentración de clásicos do Ribeiro. Despois de anos de parón, volveron á carga, con expectativas de volver a ser unha festa anual. Contámoslles máis. O ourensán Iago Lorenzo, propietario da empresa de coleccionismo Vicos Autos, puxo en marcha hai 9 anos a concentración de clásicos do Ribeiro. Despois de varios anos en celebrarse, volveron a sair á rúa para desfrutar do motor clásico, reunindo a máis de 70 coches. Bueno, estamos en Ribadavia, hoxe 30 de xuño, coa 9ª edición da concentración de clásicos do Ribeiro. Levábamos anos sin facela, debido a diferentes temas, entre temas persoais, despois a pandemia, todo se foi alongando, e ao final este ano decidimos volver a organizar e coa intención de volver a facer cada ano, que cada ano sexa máis e mellor. Oito, estamos aquí na Praza Maior de Ribadavia con máis coches dos esperados, queríamos 50-55 coches, ao final temos case 70 coches de todos os tipos, dos anos 50, de coches moi caros, ata coches dos anos 80, para que queira ver, hai de todo. E xa casi a puntiño de sair para a ruta. Os participantes sairán de un en un por separado, levan un pequeno rutómetro con un cuestionario bastante amplo de preguntas, algunhas moi rebuscadas, para poder optar despois a diversos premios, cunha primeira ruta ata a adega Ramón do Casar, onde nos convidan a unha degustación, e despois unha segunda parte da ruta pola parte alta de Castrelo de Miño, pola zona das Bouzas, ata volver a Barral, que visiten a feira, que hoxe é a feira de Castrelo de Miño, e unha comida de confraternización. A súa última concentración celebrouse onte domingo con saída dende a Praza Maior de Ribadavia. Despois de facer unha ruta polas paraxes da comarca, facendo fronte á tormenta que ameazaba a xornada, visitaron adegas e chegaron ata Castrelo de Miño, onde puideron pasear pola súa feira e degustar unha gran comida. No evento participaron os modelos máis especiais, como un Dodge de fábrica do ourensán Eduardo Barreiros ou un Land Rover que comercializou Estanislao Reverter. Dicen, mira, cando é a concentración? Non teño coche listo, pero para poder ir mirar. É xente que xa chegar a mañá a primeira hora, ver xente que, é verdad que era hoxe, sí, hai que avisar para ilos ver, sí. E xa digo, con asistencia máis da esperada, por sorte. E hoxe en día 1 de xullo é o Día Internacional da Froita. Unha data creada para difundir a importancia de consumir froitas para unha vida máis saudable. Contribúen a mellorar a saúde e a nutrición das persoas, así como a aumentar a biodiversidade e xerar sustentabilidade ambiental. Aportan unha importante achega de vitaminas A, C, B1, B2, B6, ácido fólico e minerais, potasio, ferro, calcio, magnesio, sílice, zinc, sulfatos, fosfatos ou cloruros. Proporcionan fibra, principalmente celulosa e pectinas. A maioría ten un alto contido en auga que vai do 80 ao 95%. Que ayudan al sistema nervioso, al hígado y al corazón, y la vitamina. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá martes teremos estabilidade, xa deixando atrás as treboadas dos últimos días. No Carballiño, 12 graus de mínima e 27 de máxima. Tamén estabilidade na capital do Ribeiro, 14 graus de mínima e 32 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamosles ademais que a farmacia de garda para esta noite será de José Carlos Díez na rúa Otreo Pedrallo número 17. Nos volvemos de novo mañá martes con máis información. Pasen moi boa noite. O Concello de Boborás inaugura as súas piscinas municipais, abertas dende hoxe e gratis durante este mes. O Festival Espírito Ribeiro deu impulso aos viños e gastronomía de Arnoia, Castrelo e Cenlle, acompañados de artesanía. A 8ª edición da Andaina do Pan de Cea reuniu a 270 persoas coa causa solidaria da Asociación de Celíacos de Galicia.
A novena edición da concentración de clásicos do Ribeiro percorreu a comarca con máis de 70 participantes.